organiza o Concello de Porto do Son. Que tal, festeiros e festeiras? Hoxe viñemos a Porto do Son para celebrar as agardadas festas do Carme e parece que o tempo está permitíndonos disfrutar delas e por iso estamos aquí coa procesión do Carme, primeiro por terra e agora por mar. Imos a ver como vai o día. Viva a Virxen do Carme! ¡Fiesta, hijo, por fiesta!
Que tal está indo esta xornada? Moi ben, gracias a Dios. Estamos esperando a ver si non nos chove, pero bueno, esperemos que aguante. Está o tempo un chisquiño inestable. Sí, pero bueno, por ahora todo ben. Esperando, como todos os anos, a chegar o día para sacar a nosa patrona, a dar o seu paseo, e bueno, ahora cruzando os dedos que nos deixe sacala na procesión marítima tamén. É un orgullo, verdad, para ti poder sacar a Virxe do Carme? Moito. A verdade que sí. Xa levamos moitos anos e, bueno, sería unha pena non levala, esperando todo o ano a poder sacar. Pois moi ben, a verdade que a chuvia está respetando bastante, estamos tendo unha bonita jornada, esperemos que haya procesión de mar hoxe, moi ben de poder acompañar a Virxe do Carme e poder acompañar ao Concello de Portodosón. Estáse vendo que ten boa acollida, isto estaba baleiro fai un anaco e agora está todo cheo de xente esta plaza aquí en Portodosón. Verdade que sí, está xente, bueno, viño todo aquí a misa. Como dixen antes, despois de 2 anos de pandemia, pois dá gusto poder volver á normalidade. Son de familia mariñeira, familia do mar, sempre é un gusto poder acompañar a Virgen do Carme. Muy encantada de estar aquí y de celebrar nuestras fiestas, que son las que tenemos, de la Virgen del Carme. Que os está pareciendo este día? Pues precioso. Nosotros venimos todos los años, que somos de fuera. Hace 20 años que venimos a Galicia y venimos todos los años a ver. Que te está pareciendo este día? Está bastante ben, podía estar peor. Podía estar peor pola choiva, non? Claro, pola chuvia. De noite choveu moi ben. Entón supoño que non será a primeira vez que ves a ver a Virxe do Carme aquí. Xa teño casi todos os anos, veño, eu nafarguei 3 veces, e a Virgen salvoume a vida 3 veces. Tuve 4 barcos e tiño levado a Virgen e sempre a acompañei por mar e por terra. É moi importante para os mariñeiros a Virxe do Carme. Sí. Eu reseño que non quería morrer, que eu sabía peores que a min, e salvoume, non me deixou morrer. Si, fervoroso llega al cielo, hasta aquí nuestro clamor. Salve, salve, estrella de los mares, estrella de los mares, salve, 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 salve.
A ver, que tal? Contanos como está indo o día. Moi ben, moi ben. Isto para min é vida. Isto é vida. A festa esta do Carme para nós, os que agora son un mariñeiro jubilado, pero como o mariñeiro é a nosa nai, isto respetámolo ao máximo na vida, ao máximo. Un día moi importante para os mariñeiros e para Portodoso. Importante, é máis para os que nos falleceu algún da familia que quedou alá. Pero tamén, en parte, día de celebración. Eu xa estaba vendo que estabas moi animado antes ca banda. Que eu emocionome con calquera cousa porque, efectivamente, é unha cousa que chamamos moito por ela. Sí. Moito. E todos que tuvemos algo de o sea, de problemas no mar, que houve moitos. Todos cando vemos alá sabemos os problemas que houve moi grandes. E, bueno, ela nos axudou, ela nos trouxe a terra, que non pode traer a todos, pero aos que nos trouxo a terra e nos afou de moitos apuros, nos anai. Puidemos sacar a Virxe do Carme, non? O tempo estaba así. Sí, porque estábamos en dudas, porque se chovía, facíamos na capilla, é unha capilla moi bonita, está situada nun sitio moi bonito, pero moi pequeniña, entón non ia a coller moita xente. Permiteu-nos, salimos en procesión, que a verdad que Juanito sempre prepara moi ben as procesións, é verdad que os chavalas que a levaban fixeron perfectísimamente, unha misa moi emotiva, moi bonita, e agora, pois, aquí a procesión, que eu creo que tamén nos vai a permitir o tempo, porque ademais a festa do son hai moitísima xente, moita familia que está fora, está no País Vasco e veñen para estar ca familia todos estes días, non? E é unha pena que non se pode celebrar estes actos, sabes? E bueno, pues eu creo que nos van a acompañar e que todo o mundo disfrute. Os de Porto do Son, o que nos visitan, e son 5 días de festas que nós, unha vez que rematen as festas do son, como que cerramos o verán. E empezamos xa a rutina diaria, hasta o Nadal. Bueno, pues a verdade que estou moi agradecido que o alcalde me tivera invitado a pasar coa xente do Concello e tamén con moita xente que se achegou de outros puntos esta festa do Carmen, que é importante e para nós, para min é un orgullo poder estar con eles. Unha festa moi fermosa e moi agardada aquí polos veciños. A verdade que sí, só hai que ver o pobo e a cantidad de xente que se achegaba hoxe ao Peirao antes de sair e do que me teñen falado, non? Eu creo que era esperada por todos os veciños, esperemos que o tempo nos acompañe no resto da xornada para poder disfrutar máis e non ter que sacar un paraguas, porque o que está claro é que vamos a disfrutar igual. Mariños son todos meus centros, sempre toda a miña familia se dedicou ao mar e hoxe é un día moi especial para nós. Estamos aquí rememorando este momento, é a primeira vez que este barco leva a Virxe, o barco da miña familia, xunto con todos os restos dos barcos, que somos todos descendentes do mar de Porto do Son. Que bonito, moitísimas gracias. Nós tamén estamos moi encantados de vir aquí, eso no seu estreo de a primeira vez que este barco leva a Virxe. Efectivamente, este barco saleu ao mar fai escasos meses e temos por tradición en Porto do Son que o barco novo que cada ano sale é o que ten que portar a Virxe. E non podía ser de outra forma que hoxe o fervoroso, o barco do meu primo, levase a Virxe do Carme a que tanto adoramos en Porto do Son. Tuvemos antes a oportunidade de falar co patrón maior de Ribeira nesta viaxe, pero agora que xa estamos en terra, que che pareceu a viaxe? A viaxe pareceume ben o que pasa que un pouco pasada por auga. Aguantousenos toda a mañán e xusto a hora da procesión marítima pois veu esta chuvia miudiña. Pero bueno, o importante é que podamos celebrar, a nós é o día máis importante para os mariñeiros, a devoción que temos aquí a Virgen do Carmen é moi grande, polo menos xa tiñanos ganas de celebrala despois destes anos do Covid e todo isto. Como foron as condicións marítimas, digamos? As condicións non foron malas, o sea, foron bastante boas, o que pasa que, bueno, o que un pouco foi o que fastidiou foi a choiva. Todo tivemos unha ausencia que sí que é a máis grande que botamos porque a conselleira do mar
desde que é conselleira é a primeira vez que non ven ás festas do son, e tiña, inda que estamos moi ben representados, bueno, a nos faltanos a conselleira, que ela, a pobre, tiña un disgusto porque tiña un acto no Congreso en Madrid nos Diputados que non podía eludir. Cambiando un pouquiño de tema, foi ademais unha viaxe bastante emotiva. Vimos que tirastes as ofrendas ao mar en memoria de Josiño. Sí, a verdad que Josiño era un rapaz que estaba sempre aquí no Muelle con nós, colaboraba en todo, estaba en Protección Civil, tamén era moi devoto, era dos que levaba a Virxen do Carmen, e aparte, bueno, andaba aquí ao mar e sempre que o vía sempre tiña unha sonrisa, era un rapaciño novo, moi bo rapaz, entón que menos que facerlle esta homenaxe porque aquí era moi querido, tanto no son, pero bueno, sobre todo aquí no sector dos mariñeiros era unha persona moi querida. Eu son párroco de Muros e ali tamén temos a procesión marítima e, bueno, sempre é unha gozada non levar a Virgen por donde traballan, quen se acorda dela, non? E sobre todo que os protexe, bueno, pues que vai ali ao seu sitio onde desempeñen a súa vida, pois para min é fantástico, non? Temos aquí tamén o párroco daqui, da zona de Porto do Son. Que lle pareceu ao párroco daqui a procesión marítima da Virxe do Carmen? Pois mira, para min a procesión é a cousa máis bonita do Día do Carmen. E non só a máis bonita, senón que a mellor, porque nos acordamos de todos os mariñeiros que faenando no mar moitos deixaron a súa vida e outros morreron en terra, pero a súa vida foi o mar. Por iso, a homenaxe que lle facemos no mar pois é a cousa máis emocionante que podemos facer por aqueles que xa non están con nós, pero que lle debemos todo o que temos. Devoción con chuvia ou sin chuvia, eso nada que ver. Xa, pero vale. Si chove, vamos para casa, non? Pero estamos aquí. Ao final quedou un día un pouco pasadiño por auga. E a verdad que levamos toda a semana con bo tempo, sin chover nada, e de repente chegan as festas e empeza a chover. Pero bueno, permitiunos sacar a Virxe. Sí, moi bonita. Sempre moi bonita, esta procesión é preciosa. Chova, non chova. Como a todos os anos, asistimos tamén á sardiñada e á romaría da Nosa Señora de Loreto.
Vai haber moitísimos máis de tudo. Tataki de atún y filetes de atún con un toque marinado. Campos, todo el sabor del mar en tu mesa. ¡Que viva a festa de Porto do Son! A min esta nena tan bonita, sóname de algo. De que me sona a min? Hola! Esta rapaza tan bonita, como non podía ser de outro xeito, é a miña sobriña. Que tal nas festas de Porto do Son? Ben, a ver, mira para ti, Melania. Eu vou che preguntar se viñestes máis veces, pero xa sei que viñestes máis veces e viñestes moitas veces comigo. Si, de pequenas viñamos sempre. Viñamos moito con mamá, cando estábamos aquí en setembro, nas vacacións, estaba guai. E agora a tradición volve, a nós traíanos mamá e agora ti traes? Si, trago pequena. Trae a pequena. E a pequena ven por primeira vez a súa festa, a festa das cores, por primeira vez. A ver, dille hola a cámara. Nada, ela anda o seu, pero nós vamos a seguir por aí de festa. Que tal o estades pasando, chicos? Moi ben. Vos que sodes, de aquí de Porto do Son? Sí. É a primeira vez na festa das cores? É a primeira. Pois agora a disfrutar e a colorearvos. Gracias. Aquí hai dúas de Porto do Son. Ai, meu pai, hoxe vou acabar che de pintura eu tamén, e non tiña pensado. Que tal o estades pasando? Moi ben, moi ben. Aos meus fillos, os dous. O rapaz xa anda perdido por aí. Que tal o estades a pasar? Ben, moi ben, aquí no Son sempre se pasa ben. Que estivestedes os outros días da festa tamén? Todos, sempre. Vos non vos perdedes un? Non, nunca. Eu son fiel ás festas do Son. Isto parece que é unha festa para rapaces, pero aquí os adultos tamén o estades pasando ben, Home, claro, é a festa para todos, da igual a edad. Aparte, esta muller é unha sinvergoña, mirade como me deixou. Eu mudeime, puxenme guapa, puxenme tamén de cores, pero o que eu non contaba era acabar así. Meu pai, isto sí que ven sendo a festa das cores. Mira que rapaz. Ala, e veña, e queimanse que é xornalista. Pois veña, non queda outra que disfrutar. O noso compañeiro está nos grabando e como pode comprobar, estades vos cheos de colores, pero eu tamén estou chea de cores. Que tal o estades pasando, chicos? Moi ben. Sí. A primeira vez que ibades a unha festa de cores? Sí. E que che está parecendo? Moi ben. E a ti quen che manchou tanto? Miña prima e meu irmán. Manchastedes todos entre vós? Que sodes, de aquí de Porto do Son? No, somos de Santiago, pero veraneamos aquí. Entonces viñestedes máis veces aquí? Sí. Esta non é a primeira vez nestas festas do Carme tampouco? No. Esta é a miña segunda festa Holi. E que che parece? Pois moi ben, moi divertida, estamos pasando genial. Pois así me gusta, como ten que ser. Ti que tal o estás pasando? Eu ben, é a miña primeira vez que fago. Ti que eres de Santiago? Sí. É a primeira vez que ves aquí? Sí. Pois nada, chicos, a pasalo moi ben e que vos boten moitas cores. Bueno, pero tamén fui moitísimas veces aquí, pero a festa non. Pero a Porto do Son sí. E gustache este pueblo? É a primeira vez que viñades á festa
cores? Sí! Ui, aquí estou escoitando que non. Este rapaz estuvo nunha festa das cores? Sí. E onde estiveste? Aquí. E que tal, gustache? Sí. Eu vexo que estades todos coloreadiños, a cara, o pelo, todo. Este é o que está máis pintado, aquí están loitando por a ver quen está máis pintado. A ti quen che puxo ese? Mis amigos, mi abuela y mi padre y otras personas. A primeira vez nesta festa, Hugo? No. Entonces, eso é que a ti che gusta moito esta festa. Sí. E ti con quen ves? Eu veño con meu irmán e con miña nai e meu pai. E todos estes rapazos que son amigos? Todos estes rapaces son meus amigos. Moi ben, así é como ten que ser. Estás moi ben acompañado, tes un montón de amigos, polo que veis. Sí. Tengo Nayara e tengo 9 años. E de onde? De Portosín. De Portosín. Ti eres daqui ao ladiño. E que se está parecendo a festa? Bien. A ti tamén che puxeron perdidiña de colores? Quen che puxo ese? Meu irmán. O teu irmán? Ai, sin vergüenza. Bueno, aquí están pasando ben os rapaces pequenos, pero eu vexo que os adultos tamén. Os adultos tamén. Como ten que ser. Que tal as festas de Porto do Son? Geniales, geniales. ¿Qué vamos a decir los de aquí? Botaba desde menos estas festas? Sí. Home, uns perriños diante da orquesta. Y a mojarse, que viene el agua después. A mí esta muller xa me está dando un disgusto, porque primeiro hai que ir á festa das cores. Chego aquí e mira como me puxeron. Mira como me puxeron. E agora, a agua por riba. Mira, eu xa me vou. Quen che puxo a ti tan perdidiña de colores? Quen che botou as cores por riba? Che puxo así? Pois os rapaces, a verdad. A verdade é que, mira, eu tampouco me librei. Vin aquí que estaba traballando e veña, cores para todo o mundo. No, aquí non se libra nadie. Eso é o principal, que non se libre nadie. A moi preparado que veñón ten que ir con cores. Hai que aproveitar. Estábamos mirando a ver se chovía ou se non chovía, pero cando nos dixeron que aquí nos vamos mollar igual, pois é o que hai. Exacto. Isto demostra que esta festa é para os rapaces, pero para os grandes tamén. Home, só sabes, para os grandes, para os pequenos, para todos. Mira miña nai está comigo aí disfrutando. Home, é que esta festa é super divertida, hai aparte moito ambientiño. Sí, cadrou mal que eran pola semana, pero o fin de semana estuvo chea. Viva Porto do Son! E que tal, como foi organizar esta festa? A ver, foi un pouco duro porque este ano collemos a comisión con moi pouco tempo, pero saíron as cousas bastante ben, estamos bastante contentos co resultado. A verdade é que estáse vendo que hai moita xente e, sobre todo, o máis importante, que a xente que está aquí o está pasando fenomenal. Sí, eso que queríamos, que na que tuéramos pouco tempo, que a xente disfrutara pouco que podamos facer. Vexo que aparte, tanto unha como a outra, estades xa chiñas de cores. Quen vos puxo así, Dios mío? Todos. Eu vexo que che pintaron a cariña inteira de rosa. Sí, pintaron un pouco que anduveron a botar igual, escapei, pero non sapei. Quen foi o sinvergüenza? Non sei, as da comisión, esas chavaliñas. Aquí estamos no último día das festas do Carme de Porto do Son. E que o que fixemos? Bueno, pois como pudestedes ver, estar na festa dos cores que, mira, puxeronme perdidiña, agora estamos disfrutando da verbena. E que o que nos queda? Pois os fogos de artificio, o pasarrúas e, por último, a festa da auga. Eu xa non sei como vou acabar. Miña Nai do Carme. Las sombras dicen que
as festas do Carme? Ben, eu vin onte, mas antonte hoxe non vin máis. Bueno, caramba, 3 diñas. Sí, 3 diñas. Pareceme ben. E que eres daqui de Porto do Son? Non, son de Esteiro. Cantos días viñestes a festa? Hoxe o primer día. Entonces ves xa para despedir as festas. Que tal o estades pasando? Moi ben, está fenomenal. Vos que sodes, daqui de Porto do Son? No, somos de Nova York. De Nueva York, e vides aquí a festa? Vimos a festa, vimos a todas. Vos non perdedes un? No, bueno, algunha perdemos, pero sí o pasamos ben. Unas fiestas preciosas, están quedando espectaculares. Hoxe xa é o último día. Sí, esperemos terminar. Que tal lo estás pasando? Pois genial, ca familia, pais, fillo, pareja, genial. Pois o primeiro ano despois da pandemia, pois, xa ves, estamos aquí encantados. Bésame así despacito y alarguemos el destino. Estámoslo pasando moi ben. Sí, xa acaban hoxe. Sí, terminan hoxe. Vos viñestes pa traca final. Sí, exactamente. Por os fuegos e para eso. Bebida bendita del poderoso divino. Así se baila por todos los hombres también de la fiesta de la humanidad. Eu vexo que estás moi animada, que tal lo estás pasando? Moi ben, como sempre, nas festas do Son todo o mundo pasa ben. Que eres daqui de Porto do Son? Eu sí, son nacida no Porto do Son. E que levas vindo varios días a festa? Non todos, pero casi. Non todos os que querías ver, non? Efectivamente. Nosotros hemos venido expresamente desde Cádiz a las fiestas de aquí de Porto do Son. He venido con mis padres para que ellos puedan disfrutar de la familia y ya de camino disfrutar de estas fiestas. Así me gusta, al final venir a casa siempre llama, ¿eh? Bueno, por supuesto que sí, venir a casa siempre el origen de donde nace te tira. Que me estabas dicindo? Que te tens que mollar. Pero eu non veño preparada, vos vexo que vides preparados para mollar. Igual, haste de mollar. Despois de 4 días, o último hai que mollarse. Por dentro e por fora. Bendito sea Dios, o que me están dicindo estes rapaces. Vos que sodes daqui de Porto do Son? Sí. Bueno, Porto do Son do pueblo non, somos de Baroña. É o que non este ben que se poña.
Bueno, festeiros, isto, como vedes, está chegando ao seu punto final. E como fai? Con estes fogos de artificio que están xusto detrás de min, nunha noite tan fermosa e tan especial como é este fin das festas do Carme de Portodosón. Nós xa nos imos, pero non sen antes lembrarvos que se queredes que vayamos aí a gravar a vosa festa, tan só tedes que chamar ao 986 710741 ou ben enviar unha mensaxe ao correo de festanfesta@canalriasbaixas.com. Nós xa nos vamos. Moitísimas grazas, como sempre. Un besiño. Organiza o Concello de Portodosón.